teño que contarvos unha novidade desta 7ª edición. A partir deste programa, é dicir, xa no segundo programa, todos os programas será obrigatorio un dúo. Haberá un dúo entre os concursantes. E quen vai decidir ese dúo? Pois un aparello maravilloso que temos nesta nova edición da Liga que se chama Duómetro. Sí, señores, Duómetro. César sei que sabe moitas cousas do duómetro e quere poñelo a funcionar esta noite, así que, César, temos que poñer a funcionar o duómetro esta noite. Como mola o concepto duómetro? Pero de onde veo esta idea do duómetro? Falamos con ChatGPT. Ah, claro, que raro, non? Fixo ideas e ningunha era esta. Vale, estupendo, estupendo, estupendo. Era máis raro, moi rebuscado todo aí. Imos ter un dúo xa a vindeira semana. Sí. Todas as semanas imos ter un dúo entre dous concursantes. Un dúo é un reto, que a xente ao mellor pensa que un dúo fais así fácil e tal. No, hai moito que compaxinar, que ensayar e que deixarse levar un co outro. Bueno, é unha cousa difícil. É complicado, si non me parece a mí nada fácil, En que consiste o duómetro, César? Pois o duómetro é ese aparello que vai decidir quen vai a facer o dúo. Vale, entón, hoxe xa imos poñer a funcionar e imos decidir que parella vai cantar a dúo a vindeira semana. Sí, correcto. Pois veña, accionámolo. Podemos accionar o dúo? Por favor, sí, claro. O duómetro. O duómetro. Estamos preparados? Accionamos o duómetro. Sigue a ruleta xirando e os corazóns palpitando. Xa temos. Diego Meza. Diego e Virginia. Diego e Virginia, a vindeira semana teredes que cantar a dúo, os dous, que como ben di César, pode ser algo positivo ou non tan positivo. Vamos a ver que pasa. Depende. Tengo o seu aquel, vamos a decir así. Depende. Bueno, aí o deixamos. E non podemos dicir cal é, non se sabe eso. A canción? Sí. Eu non a sei, ti sábela? Sí. Pois día. Entón, tela que dicir, ora tela que dicir. Vou poñer voz de Diego Meza. En serio? The time of my life. ¡Temazo! ¡Qué temazo! E que bons recordos me trae a min, Podemos facer ti máis eu, sabes, o ras, así. Sí, eu xa o fixen no lugar, aquí tamén o podo facer. Con este vestido igual non, había que traerlo. Sí, eu podo con todo, César. Queres facelo ahora? Ou practicámoslo mellor para non caer en riba a mí? Sí, vámoslo practicar. Sí, practicamos. Forte aplauso para César e para o noso duómetro. Diego e Virginia, a vindeira semana cantarán a dúo.